A Sociedade Galega de Medio Ambiente, Sogama, incrementou entre 2009 e 2015 a cantidade de materiais recuperados nun 50%, ao pasar das 17.600 toneladas que se recuperaban hai 6 anos ás 26.700 do ano anterior. Así o explicaron hoxe a conselleira de Medio Ambiente de Ordenación do Territorio en Funcións, Beatriz Mato, e o presidente de Sogama, Javier Domínguez, durante unha rolda de prensa na que deron conta das conclusións incluídas na Memoria de Sustentabilidade 2015. En concreto, fixeron especial fincapé no aumento da recuperación de aceiro, un 23,7% superior ao de 2009, e tamén dos distintos tipos de plástico, que aumentou un 60% máis que hai 6 anos. O obxectivo, sinalou Mato, é seguir incrementando esta tendencia a través da optimización das instalacións e da concienciación cidadá para converter a Sogama nun referente da implantación da economía circular. Ademais da recuperación de residuos, Sogama tamén ten realizado importantes avances na recuperación enerxética, que leva a cabo a través de 3 plantas diferentes: a termoeléctrica, que valoriza o combustible derivado dos residuos non reciclables; a de coxeración, que se utiliza no secado de residuos orgánicos presentes na bolsa negra; e a de biogás, que aproveita a fermentación de residuos depositados no vertedoiro de Areosa. En total, nestas 3 plantas produciuse no 2015 a cifra récord, preto de 517.000 megavatios hora. Así, si comparamos o ano 2015 co ano 2009, podemos constatar que hubo un incremento do 50% nos materiais recuperados. En total, foron 26.000 as toneladas recuperadas no ano 2015, fronte ás 17.000 que se recuperaban no ano 2009. Hai que destacar, dentro desta recuperación, o importante incremento que se fixo no ano 2013 da recuperación do aceiro. O ano pasado recuperáronse 13.000 toneladas desta aleación, o cal supón un 27,5% máis do que se recuperaba no ano 2009. Este incremento da capacidade de tratamento ten outro beneficio directo moi importante en materia de sustentabilidade: a significativa diminución de residuos que son desviados ao vertedoiro. Deste xeito, 2015 foi tamén o ano no que se marcou un mínimo histórico neste eido, con 200.000 toneladas desviadas ao vertedoiro, un 49% menos que en 2009. Esta tendencia é un proceso imparable que vai culminar cando este lista a construción da nova planta de recuperación de envases contidos no lixo en masa, así como a remodelación da actual planta de reciclase, tratamento e elaboración de combustible, segundo explicou a conselleira en funcións. Esta actuación está actualmente en fase de concurso, superou un investimento de 29 millóns de euros. Outro dos puntos fundamentais que se expuxo na rolda de prensa foi a aposta de Sogama por reducir a emisión de gases de efecto invernadoiro. Para conseguilo, tense apostado polo ferrocarril para o transporte de residuos. En tanto, supón unha reducción de emisións e unha maior eficiencia enerxética con respecto a transporte por estrada.